Que tal? Moi boa noite. O Concello das Pontes ten xa contas para este ano 2026. Unhas contas que estaban xa executándose, pero agora son aprobadas oficialmente logo do pleno da pasada semana. E hoxe contamos connosco, foi desta mesma semana, falamos coa Concelleira de Promoción Económica con Elena López sobre esas contas que en números redondos falan de algo máis de 16 millóns de euros. Boas noites, Elena. Hola, moi boas noites. Pois iso, números redondos, creo que de número falastes abondo no pleno, que hai que falar de que significan uns orzamentos, é dicir, o que supone estes orzamentos para un concello como das Pontes, porque non son os calquera. Coincide nun momento importante de transición no concello e na nosa realidade económica tamén nas contas públicas. Totalmente, o documento estratégico, digamos, máis importante das arcas municipais, trátase, entón, estamos nun momento histórico que hai que ser, sobre todo, realistas. Iso é o que procuramos facer co deseño destes orzamentos, apoiándonos nos departamentos municipais, sobre todo intervención e tesourería, dibuixouse esa nova realidade que, todos os veciños e veciñas estarán de acordo en que, este ano, pois pola perda de ingresos debido aos impostos que están vinculados á central térmica, sobre todo, pero tamén a INSA, pois, hai unha perda de casi 3 millóns de euros nas arcas municipais. Entón, eso hai que reestruturar todo o orzamento municipal e adaptar e dar garantía, sobre todo, aos servizos básicos, que é o que intentamos facer. Uns orzamentos diferentes, máis limitados. Tamén é certo que cada momento no que parece que as Pontes isto chega tarde, pero outros concellos pasaron por isto. Dende hai unha década aproximadamente hai un maior control e unha maior rigurosidade nas contas municipais porque os concellos o pasaron mal, custou ter estabilidade. Aquí se mantivo, agora sí, parece que chegamos nunha boa situación, afortunadamente, porque senón sería máis complicado, pero hai que buscar, sobre todo, creo que unha estabilidade financiera. Non sei se foi o que guiou a hora de facer eses números. Totalmente, hai que decir que as Pontes que ten unhas contas saneadas, non ten débeda, hai concellos que non teñen ese músculo financeiro, o Concello das Pontes sempre o tivo, e simplemente é, con esta nova realidade, adaptar os orzamentos municipais, ser realistas e priorizar esas partidas, sobre todo de gasto social e de servizos básicos, que é o esencial e o prioritario que intentamos marcar nestes orzamentos do 2026. Hai moitos concellos que, con esta poboación das Pontes, similar, que teñen un orzamento como a metade das Pontes, é dicir, seguimos tendo uns orzamentos importantes para o volumen de habitantes que temos, pero tamén temos que manter moitas infraestructuras, temos que invertir en un gasto social porque os contratos e os servizos básicos están aumentando, o custe de vida, ben o sabe a veciñanza tamén, pois nos concellos é igual, é dicir, os contratos de servizo de axuda do fogar, da Escola Infantil Abarosa, que tamén levamos ao pleno, de recollida de residuos, é dicir, todo isto estáse multiplicando nos últimos anos pola inflación, por diferentes situacións como a guerra de Ucrania, que se multiplicaron tamén os prezos dos materiais de construción. Entón, cando sacas un contrato a licitar, todo iso vai aumentando. Entón, entre o custe do gas, do servizo de abastecemento de augas, despois cubrir as necesidades esenciais, pois hai que facer ese axuste, pero priorízase, e o Concello das Pontes, pois, por ter ese traballo feito tamén dende hai moitos anos de non endebedarse, de ter un músculo financeiro importante, pois temos a sorte de poder continuar dando os servizos á veciñanza. Hai anos xa que baixábamos dos 10.000 habitantes, por tanto, seguir tendo, como te dis, máis de 16 millóns de euros é unha cifra moi importante. Todos a teríamos asinado, pero claro, non nas condicións das Pontes, porque vindo de outros números, estamos afeitos a ter uns servizos que non se pode prescindir deles, que custan moito, pero parece que aunque mantedes todo, o fundamental sigue sendo o mesmo. Ti dicías, gasto social, estamos falando de máis de 3 millóns de euros, se sumamos educación, que ao redor de outro millón e medio, estamos falando de 4 millóns e medio longos. Sí, exacto. Os servizos esenciais, a veciñanza non vai notar este reaxuste. En que se recorta sobre todo? Pois eso, en contratos o mellor puntuais que de dinamización, de axustes. Hai que tamén, coas entidades, por exemplo, as entidades deportivas, ou como Concelleira de Deporte, pois tamén nos últimos anos xa se foi advertindo que vai haber unha baixada e vai ter que cofinanciar pois con outras administracións, con outras subvencións, o que é a súa actividade diaria. Entón, tamén hai un recorte nesa partida de subvencións a entidades culturais e deportivas, pero que é perfectamente viable para as asociacións adaptarse agora para o curso que ven, sabendo con máis ou menos o que poden ter nas súas
na súa chega municipal. Entón, bueno, no día a día a veciñanza non vai presenciar esa baixada orzamentaria porque, insisto, priorízase os servizos e o benestar social, sobre todo. Dicía que íbamos a falar por riba de números, por riba de datos, que xa o fixeste no pleno, que onde hai que dar contas. Eu creo que o mellor resume pasaría polo que ves de dicir agora, habría que existir niso. Todos sabíamos que ten que haber un reaxuste, todos sabemos como ciudadanía que a situación cambiou, evidentemente para nos representantes, para a nosa administración tamén, pero que non se note ese reaxuste, pero que non se note, si vos como concello, evidentemente, pero que o cidadán de a pé, a cidadá de a pé, que non note ese reaxuste. Crees que iso se pode conseguir? Sí, porque, é dicir, no día a día non se vai notar. Onde se vai notar o mellor? Pois eso, cando vayas a levar ou unha familia que está nos clubs deportivos, o mellor teñen que subir un pouco a cuota aos clubs deportivos. Sempre facemos esa pedagogía de que noutros concellos as familias pagan 300, 200 euros, incluso ao mes, 100 e pico euros ao mes de cuota porque os clubes non teñen esa chega municipal que teñen no Concello das Pontes. Neste caso, non vai ser esa a dificultade que van ter que ter, pero bueno, sí que vai, pouquiño a pouco, hai que ir axustando os servizos que ofrecen e o que financiamento que vai a ir facendo tanto familias como, bueno, a veciñanza, e, bueno, hai que ir regulando un pouquiño porque, claro, a realidade é que a central térmica foi o motor económico da vila durante moitísimos anos e deunos todo ese músculo financeiro que decía antes. Agora é simplemente axustarse e hai que escoller o que hai que priorizar e, bueno, é ser realistas e ser rigurosos co orzamento municipal, simplemente. Pois son moitos anos aquí nestes medios falando de que viña o lobo, había que poñerse a coberto, había que subirse a un árbore ou que fora, parece que se fixo. Sí, pero bueno, non... É dicir, non se vai percibir, non hai que velo como algo, unha catástrofe, algo negativo, non, é dicir, están saneadas as contas municipais, é simplemente un reaxuste, vamos priorizar servizos básicos, é dicir, a veciñanza apenas vai notar, hai moitas partidas nun orzamento municipal das que se pode prescindir ou gastar menos, ou aquí, claro, sempre foi un pobo que era un luxo, o mellor, ter algún tipo de actividades, de balde, que o mellor agora pois non se van ter tantas ao longo do ano, ou vai haber que pagar por elas, é dicir, un pouco axustar esas partidas, simplemente. E sobre todo establecer prioridades, porque que ninguén se asuste, aquí seguimos tendo pois subvencións deportivas, actividades culturais, aquí seguimos tendo actividades de promoción, de cuidado, de atención, estou pensando en conservatorios, estou pensando en escolas municipais, todo iso sí é un luxo, non o mellor facer un deporte. É un luxo. E o mantemos. Esas asociacións, esas entidades sociais, culturais, deportivas teñen outras administracións como a Deputación, a Xunta de Galicia, o Ministerio, sacan todos os anos líneas de subvención as que poden tamén concurrir e cofinanciar as actividades que teñan. Pois os números explicados con verbas a través de Liliana López, que viña a facelo aquí a Televisión Local. Moitas grazas e boa noite. Boa noite.